é que aí en Pereiro de Aguiar, Alba, imos contigo, pois os veciños só poden ir de luns a venres de 12:30 a 2:30. Non hai tempo que perder aí, non? Así é, compañeira, non foi sen tempo, case 1:45 e acaba de abrir nada, fai uns minutiños. Claro, José Manuel, bo día de novo. Bo día. Isto vos limita moitísimo, non? Pois moito, a verdade é que limita moito a xente, tanto a xóvenes como a maiores. A xente maior, claro, ten un horario a mellor distinto, pero a xente nova que vai traballar, que lle deixan a carta e non a poden recoller. E logo, claro, de entre 12:30 e 2:30, se salen de traballar 2:30, 3:15, non poden recoller as cartas. Sempre teñen que buscar a alguén que as recolla, non? Claro, Entón, continúa. é eso, é simplemente eso. Entón, claro, queremos a ver se nos amplían o horario, pero claro, tamén escoitamos que todo o contrario, que queren é pechar a oficina, según parece. Entonces, pois eso que Algo a que nosa preocupación. que vos suporía tamén un problema, Antonio, porque no caso de que peche esta oficina, a máis cercana tedes que ir a Ourense. Sí, a máis cercana é Ourense e ou aí no polígono de San Ciprián e en Reboredo. Son as únicas cercanas que hai, non nos queda outra. Que eso está como a 10 kilómetros aquí a pelo. Ourense sobre 10 kilómetros e aí a Reboredo sobre 6 ou así. Claro, eso xa complica tamén, xa non lo dicía él, a xente maior ou que non teña coche tampouco pode desplazarse. Claro, eso xa é imposible de que haya moita xente maior tamén por aquí, a xente traballa, mandalle notificacións e entonces non lle chega ni nada. Entonces é un problema. É un problema as notificacións, estamos a falar, por exemplo, antes, esas cartas certificadas ou incluso, dicíasme ti, un período de votacións, incluso. Pero de votacións, por exemplo, para exercer o dereito ao voto, pois xa ves, con ese horario tan corto, se ainda encima a oficina a pechan, a xente pois non irá nin a votar, claro, lóxicamente, que é o que lle preocupa a todo o mundo, o tema da O posible peche. O posible peche, porque hai que darse conta que Pereiro é a única oficina que hai en Pereiro de Aguiar. Pereiro de Aguiar ten 7.000 habitantes, máis unhos xente que está circulando, que en torno a Sodes moitos os afectados. 13.000 habitantes, a mellor 10.000, non sei, Pois non se pode saber. agardamos que non vos pechen esta oficina, compañeiros, xa vedes aquí os veciños de Pereiro de Aguiar que temen que esta oficina se peche e pois quedar sen servicio de correos. Grazas, Alba. Pois, bueno, non sei que vos parece a vostedes na casa e a vos aquí, non? Porque a min isto parece un pouco un síntoma máis deste abandono, non? Os que ás veces as institucións, neste caso como Correos, someten a estas vilas, a estas poboacións máis pequenas que tamén teñen dereito a ter un servizo digno, non? De Correos, Sí. neste caso. Pasou primeiro coas oficinas bancarias que pecharon, despois pecharon tamén os caixeiros e a xente, despois pasou con farmacias que tamén pecharon e agora pois chega a Correos que parecía que era o que faltaba, non? Mala forma de consolidar poboación no rural e de persuadir a xente para que vai a vivir ao rural cando tes unha oficina de Correos que está aberta 2 días, pese a que a poboación flotante nesta zoa pode chegar ás 12.000 persoas, porque teñen un centro penitenciario moi preto, que ademais pois existe carteo cos presos, coas familias, o sea, que non é unha oficina que non teña carga de traballo. E despois o horario tan restringido que obrigan a xente, perdón Pablo, que obrigan a xente a desplazarse a 10 kilómetros ata a seguinte oficina bancaria, xente que moita non conduce, que dependen dun servicio de taxi ou dun veciño con boa voluntade que os leve. Eu creo que lle habería que dar unha volta a este tipo de... Porque ao final parece que afondamos na fenda de cidadáns de primeira e cidadáns de segunda. Totalmente. Pablo. No, dicía que con ese horario supoño que estes traballadores tamén operarán noutras oficinas de Correos ao mesmo tempo. Pois espero que sí, Pablo. Porque senón nós queremos tamén ter ese horario laboral. Totalmente. E despois, fora do máis chistoso, digamos, pois hai cousas que non teñen tanto chiste, evidentemente, pois citacións xudiciais, entrega de paquetes, burofax, temas... Probas médicas que te chegan por correo, moitas delas, temas administrativos importantes, e ata as cartas dos reis, dos nenos, que non van chegar. Efectivamente, Pablo. A que está pasando en Vigo ca casa de Papá Noel.